primeiro de todo, pedirlles disculpas porque tiven un carácter un pouco irritable. Tiven moitos proxectos na miña mente, polo tanto, non puiden facer as cousas como eu quixera, non? Entre os proxectos, hai un proxecto moi grande que estou planeando e estou buscando a persoa adecuada. Eu creo que sería o candidato ideal. Teño 2 millóns de seguidores en redes sociais Son moitos. e o que faría polo proxecto pois serían exposicións internacionais dende o primeiro día. Ademais, estiven o verán pasado en Dubai con varios inversionistas. Eu son o que abre as portas, non o que as toca. Perdoa, pero 2 millóns? Iso é adorable. Eu saí nunha serie de Netflix. Non quero presumir, pero estive en Mónaco cunha princesa. A min, a xente, ségueme polo que represento. Elegancia, clase, éxito. Ademais, teño unha vila en Bali, outra en Italia, e coñezo a medio Hollywood. Moi interesante a vida de todos. A miña vida é un desfile. Nova York, París, Tokio. A miña senda está chea de eventos VIP. Eu, a este proxecto, daríalle non só alcance, senón estilo. Ademais, teño unha liña de roupa e unha marca de perfumes. O meu é tendencia. Se queres que este proxecto brille, precisa do meu nome. E ti, figura, que me ofreces? A verdade, non teño mansións ni millóns de seguidores como a eles. Traballo duro, gústame, organizar, planificar, e creo que neste proxecto podo facer algo bo e real. Non teño unha vida de luxo, pero teño compromiso. E se me elixes, sei que te darei o mellor de min. Non quero influencers, non quero títulos inventados, non quero marcas persoais, quero xente real. Quero xente real como esta persoa que temos aquí. Que é unha persoa que estou seguro que non ten cartas, pero que ten ganas de traballar. Durante moito tempo crin que estar rodeado de xente exitosa podería ser bo para a miña vida. Pero, Martiño, ti eres isto. Grazas. Nun mundo que premia a apariencia, elixe sempre ser auténtico. Porque cando o show chega ao seu fin, o único que queda en pé é a verdade.